Ledicia en Vilaxoán polo mantemento da fábrica de Coimba. A empresa que se atopaba en concurso de acreedores ten un novo comprador, Vinova Group. Afirma que recentemente anunciou que se instalará en Vilanova tamén manterá aberta a fábrica de elaboración de bacallau de Vilaxoán. Sabedes que, o tecido industrial, tanto en Vilaxoán como a nivel galego, sabemos todos que se están perdendo, deslocalizando todas as empresas, e por fin podemos dar unha noticia boa de que Coimba vai a seguir en Vilaxoán. Coimba vai a manter os postos de traballo e incluso con un proxecto de futuro, non? O acordo foi posible grazas á implicación de Vinova, do administrador concursal, dos antigos accionistas e tamén das traballadoras. Eu penso que aquí fixemos un triángulo importante para salvar o que é Coimba. A maioría dos accionistas, co administrador concursal, as propias traballadoras, e en este caso, dá resultado, non? A nova firma manterá todos os postos de traballo e garante un proxecto de futuro. Ese grupo, entonces, nos dá unha visión de futuro, porque xa é o mantenimento dos postos de traballo actuales, pero hai unha visión de futuro importante que de crecemento, e para nós iso tamén é importantísimo, non? A fábrica conta cun persoal estable de 18 traballadoras, chegando a 25 nas épocas de máis produción. As empresas e os veciños mostraron a súa satisfacción porque a empresa siga aberta. Para nós todos é unha alegría inmensa que isto se arreglara, máis que nada polos traballadoras e máis polo noso pueblo, que si cerran isto xa é a última que nos quedaba. Gracias a Dios pasa que todo vai encaminado, ojalá sea verdad, ojalá se siga a fábrica, que queden todas, que metan máis xente a traballar, porque este é un pueblo que era un pueblo industrial, onde teñemos fábricas, todas as fábricas, a última máis antigua que era esta, é que máis dolor nos daba a asociación de veciños e máis ao pueblo. Esperemos que todo salga ben, por a nosa parte estamos alegres, unha inmensa alegría de que isto siga. Segundo a representante da CIGA, a empresa realizará un investimento importante na fábrica e as traballadoras recuperarán a actividade nas vindeiras semanas.